Unha concurrida asamblea celebrada na sede comarcal de Espazo Común no Carballiño. Quedou constituída oficialmente a xuntanza local do partido nesta localidade, que comeza contando con uns 70 afiliados. Na mesma tamén foi escollida por unanimidade de todos os presentes a concelleira Érica Paz, como primeira presidenta da xuntanza local. Foron designados tamén por estas persoas que conformarán para os vindeiros 4 anos o seu grupo de traballo, a través de delegacións sectoriais. Paz manifestou o seu agradecemento polo apoio dos compañeiros, destacando a presenza e a forza que aporta o presidente do partido, Pachi Vázquez, e destacando o feito de que é a primeira responsable local de Espazo Común, sexa unha muller. Garantiu o esforzo e compromiso para que este movemento cidadán de acción política siga a medrar recollendo as inquedanzas da veciñanza e tentando ser útiles para o pobo como se leva facendo dende o día primeiro da historia de Espazo Común. Isto, se non traballamos a longo prazo, dentro de nada volvemos a estar na mesma. Entonces, hai varios grupos de traballo que se está traballando, pois eso, vais a comezar a facer ese proxecto a curto, a medio e a longo prazo, local, digamos, dun xeito máis o que é preciso para o Carballiño, de xeito local. Certo que nos centramos moito no tren porque vemos que é o que nos queren arrebatar de modo máis inmediato, pero non se nos esquece o autobús, nin calquer outro medio pois, que nos permita achegarnos e estar conectados con toda Galicia, non? Por outra parte, tamén se están grupos de traballo pois, que vai a máis de carácter comarcal, porque ao final o Carballiño nutrese e ten que ser a vila cabeceira que lle dé servicio pois a todos o resto de concellos da comarca, e despois xa un grupo pois que vai a trasladar traballar tamén pois ca administración autonómica en coordinación pois o que se vai a ter que coordinar pois imagínate cos enlaces con Ourense, con por exemplo de tren non para chegar o do autobús, un pouco facer esa coordinación, o sea, traballo hai moito por diante. Animamos a todos os veciños de Carballiño a que se sumen pois a esta plataforma, a este traballo que están levando estes rapaces que constame que están volcadísimos. Bueno, todos os que temos unha responsabilidade tanto como cidadáns como políticos neste caso, como concelleiros no meu caso, pois estamos aí para botarlles unha man bueno, estou encantada porque levan a batuta dun xeito pois para novos que son, pois con moita ilusión, con moito traballo moi acertadamente.